Canda o aspecto lúdico de Xuventude Galicia Net, a Consellería de Traballo e Benestar, organizadora do encontro, afondou na intención formativa e co obxectivo de consolidar este evento como un referente a nivel nacional no mundo das novas tecnoloxías. Celebráronse conferencias e charlas con poñentes recoñecidos nacional e internacionalmente, así como obradoiros, coloquios e mesas redondas. Este encontro anual converte a Santiago na capital informática de Galicia, con protagonismo pros máis de 1000 campuseiros que viviron 3 días no Pazo de Congresos, os que se engaden a 7000 persoas que acodiron atraídas polos distintos actos de entrada libre, entre os que destacou a charla de Enrique Dans, un coruñés que ten máis de 156.000 seguidores no seu perfil de Twitter e que escribiu libros como A todo va a cambiar, tecnología e evolución, adaptarse ou desaparecer. Ademais, actualiza un dos blogs máis influentes da blogosfera hispana. Para dar unha visión da situación socioeconómica actual, dictou unha conferencia o profesor de Política de Empresa Leopoldo Abadía, autor de A crise ninja e outros misterios da economía mundial, libro de non ficción máis vendido en España. Yo creo que llevamos 11 años de crisis, desde el 2001. En 2001, la Reserva Federal Americana bajó mucho los tipos de interés. Y al bajarlos, pues se animó el mercado inmobiliario y se desanimó el mercado bancario. Todos los bancos, pues, pensaron, hay que hacer negocio, lo cual me parece correctísimo. Y buscaron un tipo de clientes que reuniera dos condiciones. Una, que hubiera muchos, y otra, que se les pudiera cobrar un poquito más de intereses a cada uno. Y por aquello de que muchos multiplicado por un poquito igual a bastante. Esa es la idea. Entonces eligieron a los ninjas estos. Bueno, lo de ninja se me ocurrió pues de personas no NI, no income, sin ingresos fijos, NJ, no job, sin trabajo fijo, NA, no assets, sin propiedades. O sea, la clásica persona a la que ninguno de vosotros le prestaría ni 5 euros. Y montaron el negocio sobre estos señores. Claro, fijaos una cosa, llevo medio minuto hablando. Cuando escribí esto iba a llevar 5 minutos escribiendo. Y al llegar aquí puse comentario. No hace falta ser un experto en economía para darse cuenta que un negocio montado sobre esta base, en cuanto pase cualquier cosita, nos podemos pegar el gran batacazo. Ya nos hemos pegado, ya está. Outra das iniciativas máis valoradas nesta edición foi o bloque temático dedicado ao emprendemento como saída fronte á crise. Máis de 500 persoas participaron ao longo de toda a semana para elixir os 3 mellores proxectos que foron defendidos ante un xurado cualificado. Bueno, realmente as empresas o que teñen é unha necesidade, non saben moi ben cal é o servicio que cubre esa necesidade. En xeral, despois hai xente máis ou menos madura na cuestión tecnolóxica, non? A cultura tecnolóxica das empresas hai diferentes grados, pero a maioría saben que teñen que facer algo en internet, o sea, saben que teñen que organizar a súa comunicación. Entón, o primeiro que che piden, estou falando dun caso, vamos, que nos pode valer como exemplo, pero que é bastante paradigmático. O que che soen pedir é faime un plan para organizar todo isto, é dicir, faime un plan e faime un planteamento con ese plan de como podo levarlo a cabo. Ademais, celebrouse unha mesa redonda na que profesionais de diferentes ámbitos falaron sobre emprendemento. Universidade, grande empresa de base tecnolóxica e pequena startup en proceso de expansión xuntáronse nunha mesma sala para compartir co público as súas visións sobre o autoemprego, emprendedores e saídas laborais.